Espero un partido moi trabado, conocémonos moi ben todos. Creo que non teñen unha mala dinámica, pero non de xogo, sino de resultados. Creo que vai ser un partido moi disputado, creo que é un partido tremendamente difícil de xogar, porque na súa casa son moi fortes, bueno, esperamos intentar non conceder moitos actos a balón parado, que é onde realmente crean peligro. Que xogan demasiado abertos con balón, creo que está penalizando eso. Nesta categoría creo que é máis fácil defender que atacar e por eso están pinchando. Queríamos xogar o fin de semana pasado contra o Loñoa para intentar volver á dinámica de bo xogo e resultados, entonces tuvemos que esperar esta semana. O equipo non está nada nervioso, estamos tranquilos, traballando ben e bueno, esperamos competir ben en Nogueira. É unha posibilidade xogar 4-4-2, reforzar un pouquiño o medio con dous falsos extremos, bueno, hai outras variantes, a ver onde colocamos tamén a Pedro, si detrás dos puntas ou tiralo fora, bueno, hai moitas opcións.